Ben recibido o tríptico sobre Antonio Caneda Rodríguez, mestre da xeración do meu pai, asasinado no 36. Organizades moi ben todas estas conmemoracións, ben tristes, para que a xente non se esqueza. Lin con atención e, como sempre nestes casos con certa emoción, a súa impecável biografía. O seu único delito foi ser de esquerdas e ter simpatías polo Partido Radical Socialista de Marcelino Domingo. É dicir, por ser un republicano, un demócrata, como diríamos hoxe en día. Vaya crime. A verdade é que esta xeración era a sal da terra, esmagada logo ben cedo pola represión franquista. Que desfeito. Non son destas terras, pero nesa miña investigación sobre a República e a represión fun tendo conocimento de 3 persoas desta terra que prácticamente sin coñecelos, só coñecín a un deles, que foi Armando Fernández Mazas, de Pedrouzos, en Castro Caldelas. Os outros 2 morreran, un de morte natural, Luís Acuña, e outro de morte violenta fascista no ano 37, Antonio Caneda. Pero a través destas 3 personas eu sentínme tremendamente vinculado a estas terras e asumiría toda a pedagogía e toda a educación e toda a categoría moral e intelectual que estas personas tuveron no seu momento. Por eso, entendemos que promover esta homenaxe é asumir todos esses principios pedagóxicos, principios humanos. Escoitei dicir a personas que Antonio Caneda aínda era a mellor persona que mestre e, polo tanto, eu creo que asumir todo o seu legado moral, intelectual e pedagóxico que nos deixaron. Como decía, estes 3 mestres me trouxeron con moita frecuencia a estas terras. Fernández Mazas mesmo se me ofrecera a acompañarme aquí a Medos. Desde Pedrouzos, ele escapouse gracias a Antonio Caneda, que o acompañou para cruzar a estrada de Triver sin que o pillase a Guardia Civil, e gracias a Antonio Caneda salvou a vida que non pudo salvar a súa propia. Mazas me falaba con moita frecuencia del e fun asumindo, fun coñecendo indirectamente a Antonio Caneda como un dos grandes referentes desta comarca, e para iso pois contribuímos a organizar esta homenaxe para que así o sea, que os nenos e nenas desta comarca, non hai moitos, pero os que hai, que vivan co referente que pudo ser Antonio Caneda. O darlle o nome á escola, esa placa que vai rezar aí, servirá para que o coñezan e un pouco asumir os seus principios de democracia, de libertade, de igualdade, etc., etc., para continuar nese camiño. Este homenaxe, para min, pois tiña esa finalidade. Todas as institucións aquí reunidas, eu creo que é moi importante que tantas institucións estuvéramos detrás deste homenaxe. Creo que era unha débeda con Antonio, é dicir, a súa depuración foi injusta, o asesinato foi un auténtico terrorismo de Estado. Se houbera unha asociación de vítimas de terrorismo do ano 36, sería moito máis numerosa aínda que calquera asociación de vítimas de terrorismo que hai hoxe. Nada do que se dice no seu expediente ten fundamento, se lle acusa de moitísimas cousas extrañas que non teñen ningún tipo de fundamento, e en todo caso, o que se dixo xa aquí nesta reunión, se perseguía aos mestres por ser mestres, por traer unhas novas luces á cidadanía, por procurar que a cidadanía fose máis culta, que a cidadanía progresase, que os nenos e nenas non quedasen sin escola, que saísen da escola con os conhecimentos básicos para defenderse na vida, e incluso moitos a estudiar. Levaba o el personalmente a examinar o seu instituto e que puderan ali obter o bachillerato e progresar na súa carreira. Ese era o auténtico delito. Facer que a sociedade fose máis igualitaria, máis xusta, e que os nenos das aldeas, do mundo rural, das clases menos privilexiadas, saísen tamén a escola. Ese foi o principal delito e, polo tanto, é un delito que temos que, en vez de decir que foi un delito, decir que o honra e que o merece pasar á historia da educación con todo. Tamén débeda que a familia. A familia apenas pudera coñecer quen foi Antonio Caneda, por ese clima de silencio que se estableceu a partir de entonces, e que non se podía falar, que non se podía saber. Antonio Caneda está enterrado no Irixo, non está aquí enterrado no seu pobo, e hasta moi recentemente, pois, ca axuda de Rafael, sobrinho neto, de Ana, etc., non podemos descubrir que estaba enterrado alá. Agora está confirmado, no libro da parroquia dali de San Xoán de Medos, de San Cosmede de Irixo, aparece
a identificación do cadáver como de Antonio. E tamén é unha débeda con este pobo, non? A este pobo se lle arrancaron os mestres, se lle arrancaron moitos outros personaxes, o pai de Massimino, un dos grandes republicanos daquela época, Nicanor de Arboiro, que era un dos grandes dinamizadores destas terras, preso sucesivas ocasións xa durante a República, no 1 de outubro do 34, e en moitas outras ocasións. Eu creo que este pobo merece ter estas persoas como os auténticos héroes da súa historia e non outros héroes que ás veces aparecen dándolle nomes ás rúas e que debemos ir desterrando de aí porque non foron héroes, senón que foron asesinos. Rendirose homenaxe a Antonio era unha débeda que a miña familia tiñamos pendente. O mellor xeito de reconciliarnos co pasado dende a tranquilidade e a paz que nos causa rescatalo do olvido e achegalo a nosa memoria. Esa memoria que nos quixeron arrebatar, pero que permanece viva nos que recoñeceron, e sobre todo nos seus alumnos, que aínda pasado o tempo non o esquecen. Esta lembranza chega tarde. Pasaron xa 70 anos da súa morte. Durante gran parte deles, este acto de homenaxe a Antonio non podería terse celebrado. Eran épocas escuras, nas que selaron os beizos e apagaron as voces de quenes coñeceron máis de preto a súa historia. Nós mesmos, a familia, cubrímolo cun manto de silencio, aínda que non de esquecemento. Podo dar fe de como viviu a traxedia a miña nai, que para sobrepoñerse á desesperación, afogando ao dor e a carraxe, se iniciou hacia fora e chorou amargamente hacia dentro. Nin unha foto de Antonio, nin un libro, nin un sino, nin un rastro. Entre a forza da razón e a razón da forza acontece cando fai segunda, como ocorriu no 36, e unhos poucos impoñen o seu criterio, a súa forza sobre a razón da maioría, acaba producíndose un retroceso importantísimo na historia da humanidade e na historia concreta dun pobo e das súas colectividades. Os seres humanos, cando acontecen esos feitos, producen saltos atrás na historia e devolven, en certa maneira, o primitivismo. E non é casualidade que os mestres foran un vestíbulo, foran un objetivo preferente a eliminar cando se produciu o golpe de Estado de 36. Mestres como Antonio Caneda, como esas persoas, moitas delas que habrá que ir descubrindo, que contribuíron a cimentar unha vinculación, un compromiso entre unha forma de concebir a vida e o territorio no que se asenta. Un deses períodos en que se vulneraron, en que se deturparon, en que se impuxeron a razón, en que se impuxeron sobre a forza dos argumentos, a forza da razón, a razón da forza, foi o 36. A educación, o humanismo de persoas que educaban en valores, que proporcionaban reivindicacións, que exercían criterio e formaban en criterios para que a xente tuvera capacidade para exercer os dereitos individuais e colectivos, e que o facían con un compromiso, como xa se expuxo aquí de manifesto no caso de Antonio Caneda, con un territorio, con un pobo, que as súas xentes, co respeto para esa forma de vida, para ese territorio, para as súas xentes, para o asentamento territorial que eses povos tiñan, é moi importante que teñamos a capacidade de reivindicalas hoxe, de reivindicalas colectivamente e de decir que aqueles que no transcurso da historia da humanidade pretenden dar saltos atrás, pretenden cercenar espacios de liberdade, pretenden cercenar o que significa a educación, o que significan todas, e o facelo facemos tamén o país, facemos memoria, facemos un acto humanista, reivindicamos valores, pero sobre todo, estamos contribuindo a cimentar a racionalidade.